Sexan benvidos. Esta semana en Contrastes imos falar de másters, títulos e demais mentiras, ou se queren vostedes, onde se atopa o límite da responsabilidade pública dos nosos políticos no exercicio de cargos públicos de representación de sufragio obtida, polo sufragio, direlo, sufragio universal. E para falar disto, que ten moita amiga, e evidentemente está moi vencellado á actualidade máis rabiosa, Cifuentes e demais, temos aquí connosco, paso a presentar xa, os seguintes invitados. Alberto Pazos, que tal, como está? Benvido. Encantado. Deputado do Partido Popular, veterán nestas lides e membro tamén da Dirección Regional do Partido Popular de Galicia. Deputado autonómico, por certo, recén chegado da Cámara Autonómica, igual que Patricia Vilán. Que tal, Patricia, como estás? Hola, Benvida, deputada autonómica do Partido Socialista e tamén, no seu caso, membro integrante da Dirección Provincial do Partido Socialista. Sigo. María Rey tamén xa ten unhas cantas comparecencias aquí con nós. Como estás, María? Benvida. Lembramos, concelleira e voceira do Grupo Municipal de Ciudadanos no Concello de Pontevedra e, además, integrante tamén da Dirección da Dirección Provincial desta misma formación política. A continuación, Xoán Hermida. Que tal, Xoán? Como estás? Tamén estivo alguna vez xa aquí con nós, falando de outros asuntos. Hoxe falamos de un tema que, ademais, el tivo un protagonismo moi especial que logo comentará. Xoán Hermida representa a Marea Pontevedra e, ademais, unha persona que formaba parte da candidatura nas últimas eleccións autonómicas. Por aí ven parte do conto. Finalmente, como estás, Manu Lorenzo? Que tal? Benvido. Voceiro municipal do BNG no Concello de Soutomaior, correcto? Membro da Dirección Comarcal e do Consello Nacional do Bloque Nacionalista Galego. Pois sí, encantadísimo. Pois benvido. É o neófito neste debate de 5, onde oímos a falar precisamente de todos estes asuntos que están no pel da actualidade. Que duda cabe que sin maior retraso teríamos que abordar primeiramente o caso Cifuentes, pero para non entrar así tan a lo bestia, particularmente para que Alberto Pazos, digamos, teña un aterraxe un pouquiño máis suave, vou formular a pregunta de outro xeito, como unha pregunta xenérica para unha primeira toma de contacto, e logo entramos xa en un debate aberto e descarnado, sin problemas. Mentir sobre a titulación académica ou a preparación profesional, falsear o currículum, falando de políticos que están no exercicio de cargos públicos, que consecuencias debe de ter? Bueno, pois así plantexado en xenérico e antes de meterlle o dente ao filete, que como plantexabas, bueno, creo que depende un pouco do caso, non? É dicir, hai cuestións que son, é dicir, unha cousa que alguén se invente un currículo e intente, digamos, prestixarse dunha maneira absolutamente ilícita, como hai casos por aí, e creo que a todos, a ninguén se lle escapa, que iso pois, non é tolerable, e despois hai outras cuestións, como miramos este día, que se dieron moitos casos distintos, pois, unha cousa é un erro, outra cousa é inventarte unha carreira, quero dicir, hai matices en todo isto, e eu entendo que nestes casos, como en case cae a totalidade das responsabilidades públicas, o que hai que facer é mirar caso por caso, e cada caso require probablemente unha resposta distinta. En todo caso, o que sí me parece necesario, cando xurden este tipo de cuestións, ese que é un deber que temos todos, é o de, explicar cales son as circunstancias, luz e taquígrafos, e que evidentemente quede ben claro se se produxo un erro, se hai un abuso, en fin, cada unha dos pormenores de cada caso particular. Patricia Vilán, que consecuencias debe ter mentir sobre o currículum, sobre a titulación, sobre a posesión dun máster, etc.? Bueno, creo que o primeiro que hai que do que temos que partir é que non é imprescindible ter ningún tipo de titulación. Evidente. E de aí ven quizáis o erro e todos os problemas posteriores. Creer que para ser algo máis, pois necesariamente tes que ter un título determinado. Si non existise esa mediocridade dentro de algunhas persoas que conforman a política en xeral, pois non sería necesario estar neste debate. Cada un é o que é, ten o que ten, e cada un ten as oportunidades que ten na vida, e hai persoas que as aproveitan e outras persoas non as aproveitan. Creo que iso é o primeiro do que temos que partir. E aquí non é tanto ter título ou non telo. Eu creo que o tema está en mentir e donde mintes. Unha cousa é comentarlle aos teus compañeiros de patio de colexio: mi papá é policía, aínda que non o sexa, e outra cousa é estar nun parlamento e dicir teño un máster
teño unhas actas, teñoas aquí firmadas e teño un traballo de máster cando non é certo. Eu creo que os límites son bastante sinxelos. María Rei. Eu penso un pouco como Patricia, non? Penso tamén que, dependendo de cada caso, poderíase pedir ou non a dimisión. A min o que me parece grave é apoiar unha universidade que che regala un título que axúdate a obtelo e non dicir nada, non? Aceptar o título e calar. A mí iso é o que me parece realmente grave, incluso máis que chegar a mentir un pouco para efectivamente sentirte máis que os demais por ter un máster, cousa que a min francamente parece absolutamente irrelevante. Son Hermida. Eu creo que cada grupo político, e en este caso cada persona, debe poñer o estándar ético donde crea convinte, non? Eu son dos que creo que non debe de haber vida privada da xente que exerce un cargo público, non? E, polo tanto, que debe de estar exposto en todo momento a vigilancia por parte da sociedade e dos medios de comunicación. Mentir é moi feo. Estamos en un contexto político na Unión Europea onde hai xente que dimite por estas cousas e por cousas menores, non? E, polo tanto, eu creo que aquí hai dúas cousas, unha xa apuntaba Patricia, outra apuntaba María. Primeiro, o feito de que a mentira como instrumento político é moi grave, non? Cando menos éticamente moi grave. Pero despois está o que apuntaba María Rei, que é o empozoñamiento que se fai da democracia, das institucións e tal, porque cando estamos falando, por exemplo, do caso Cifuentes, non é que minta ou que se invente un máster que logo di ela que non lle vale para nada, que non é verdad, que habilita para un doctorado, pero ainda que non lle valera para nada. O problema é que a universidade tamén se devalúa, non? É dicir, a imaxe que agora temos da universidade é que é un sitio onde se compran títulos, non? E tamén se devalúa a propia democracia, e, polo tanto, eu son dos que creo que hai que poñer o estándar moi alto, e cada un que obra en consecuencia, sin enlamarnos en e tú máis, non, eu creo que cada un debe de logo ser valorado polos electores en función do que fai. Evidentemente, unha das consecuencias, falaremos diso, é precisamente a responsabilidade política, digamos, ante o electorado, e que terá as súas consecuencias. Pero estamos a falar, digamos, como para pechar esta rolda inicial de toma de contacto con Manu Lorenzo, a propósito precisamente de si consideras que un político que minte con respecto á súa titulación, ao seu currículum, á súa preparación, ten que pagar un prezo, sexa a dimisión ou que sexa ante a opinión pública. A ver, lóxicamente entendemos no BNG, non? Que a ética e a política son dous aspectos absolutamente indisociables. Nese sentido, coincido co que decía Patricia e Xoán. Por lo tanto, en tanto en canto unha persoa emprega a mentira ou a falsea con fins políticos, ademais o fai conscientemente, eu entendo que isto debe ter consecuencias políticas. Isto, digamos, dito así cun trazo grosso. Lóxicamente, tamén entendo que en determinadas cuestións hai matices e que en determinados momentos había que debullalo dunha maneira un pouquiño máis fina. Pero, en todo caso, eu aquí sí que entendo que hai dous debates. É dicir, por unha banda, temos o debate de que unha persoa minta, falsee un currículum, que é un debate que entendo que sí que debe implicar a asunción de responsabilidades políticas, pero que despois temos outro debate, que é o que temos en riba da mesa co caso de Cristina Cifuentes, que non se trata tanto de que esta persoa non tivese un título e dixese que o tiña. Non, non. O verdadeiro problema é que esta persoa sí tiña o título. O verdadeiro problema é como esta persoa cadou o título. O verdadeiro problema son as relacións que se están poñendo en riba da mesa entre unha universidade pública e un partido popular que está dando un exemplo que lle está sacando os colores a todo o Estado. Nos entendemos que eses son os dous debates, entendemos que eses son, digamos, aspectos que, que ainda que teñen un fío conductor, entendo que están en dimensións absolutamente diferentes. Por unha banda, estamos no fío da responsabilidade política, noutros casos estamos falando de presuntos delitos, de presunta prevaricación, de presunto trato de favor. Creo que son aspectos absolutamente diferentes e como tal debemos tratalos. Partides aquí, o debate está aberto. Poden vostedes intervir na orden e interrumpirse, etc. Eu limitareime na medida posible o menos posible a intervir e ter que mediar. Engado, supoño que por alusións directamente xa, Alberto. Cristina Cifuentes debería ter dimitido xa? Eu creo que non explico por qué. Ademais, eu coincido bastante co análise de case todo o que se dixo aquí. E vaya por diante que, efectivamente, o caso de Cristina Cifuentes non é un caso no que se falsifique un currículum. O currículum de... Non, falsifícase teóricamente un máster. Presuntamente hai unha serie de irregularidades na obtención
Un máster. Do máster que sí ten. acordo. Esa é outra cuestión. Ahora a cuestión que hai que determinar é de quen son as responsabilidades desas irregularidades. Cristina Cifuentes asegura que ela é allea a esas responsabilidades e que lle corresponden á universidade. Parte delas, das que coñecemos, a falsificación das firmas, da acta e todo isto, sabemos que non son responsabilidade de Cristina Cifuentes porque o propio responsable recoñeceu que foi el quen falseou as firmas. Entonces, aquí o que hai que ahora é delimitar cales son responsabilidades e evidentemente eu en iso si coincido. A min o máis importante de todo isto que creo que hai que clarexar é que Cristina Cifuentes deu unha serie de explicacións na Cámara. Se esas explicacións que Cristina Cifuentes deu non se corresponden coa realidade, eu creo que hai que asumir responsabilidades políticas. Ela está a falar de Cristina Cifuentes. Por suposto, claro. Perfecto. Por suposto. Dito isto, o para ben e para mal, se decir neste caso cal das dúas circunstancias nos situamos, o asunto xa está judicializado e creo que, polo tanto, o que ten que haber é un pronunciamento porque vai ser a xusticia que diga, oiga, se isto se obtuvo ilícitamente, e en caso de que haya irregularidades, quen son os responsables? Se son de a responsabilidade de Cristina Cifuentes, ten que asumila, por suposto, e senón habrá que dar explicacións. Eu penso que, en todo caso, o que non podemos facer esta estrategia constante do Partido Popular de legitimar todos os casos, ou cando menos de levar a última instancia pola vía judicial. É dicir, aquí é evidente que as responsabilidades, iso o tempo dirá, responsabilidades judiciais, pero queremos que previamente hai responsabilidades políticas e o problema é responsabilidades éticas en primeira instancia. En tanto en canto determinamos que todo debe resolverse na responsabilidade judicial, estamos negando que nós, como representantes públicos, non temos que exercer ningún tipo de responsabilidade ética, non temos que exercer ningún tipo de responsabilidade política. Digo isto porque estamos a falar do caso dunha persoa que se presenta a un máster 3 meses tarde, cando é matemáticamente imposible que acade a nota que se lle pon, e aquí parece que esta persoa non pasa nada. Estamos a falar dunha persoa que presenta en un vídeo como argumento actas que se demostran falsificadas, pero que as presenta ela. Estamos falando, en última instancia, a pesar de que descargamos a responsabilidade na universidade, aspecto que, por outra banda, me parece gravísimo e tremendamente irresponsable por parte daqueles que descargan nunha universidade pública esas responsabilidades. Pero que, en todo caso, aquí hai unha persoa que foi, sendo presidenta da Comunidade de Madrid, a retirar un máster e que sabía absolutamente que non aparecía o traballo de fin de máster por ningures, que sabía que non fixese as pruebas, que non aparecen a documentación que lle permitiría a esa persoa non asistir ás clases, e que non contenta con isto, se saca un selfie coa persoa que presuntamente cambiou as notas de maneira ilícita. A ver, é que eu creo que non hai ni unha soa persoa no Estado que se crea que isto é viable, que se crea que este tipo de cuestións se poden resolver dunha maneira judicial. Judicialmente pode haber consecuencias, por suposto. Se hai consecuencias en tanto en canto pode haber prevaricación, que se resolven judicialmente. Se hai consecuencias en tanto en canto pode haber trato de favor, que se resolve judicialmente. Pero, políticamente, isto xa é gratis. Vou precisamente a ese aspecto, sigue aberto o debate. Hai unha consecuencia xurídica que estará, ou judicial, que estará por establecerse. Pero, previamente, hai, digamos, un cuestionamiento de tipo ético. E aí apelo, precisamente, a onde está o límite? Onde está o límite ético? Porque hai partidos como o de vostede que establece que precisamente hai un determinado nivel ético para que vostede tomara a decisión que tomou ou o seu compañeiro Merlo, por exemplo. Onde está o nivel ético? Onde se establece? O establecen vostedes nos seus, estatutos, nos seus reglamentos internos? O establece cada quen consigo mismo? Como se establece? María, Patricia. A ver, ao final, realmente, o que temos que facer é establecerlo cada un de nós, porque os partidos políticos están formados por persoas, non? E por moito que digamos, ou por moito que afirmemos, ou por moito que conste nun papel, se non mesmos, nos mesmos non asumimos ese tipo de responsabilidade, malimos por moito que os partidos non lo digan, non? Pero volvendo ao caso de Cristina Cifuentes, eu penso que calquera persona lle resulta incomprensible que ti teñas un máster e que non saibas se foches a clase, se non foches, se tes o traballo feito. Eu penso que temos que ser un pouco máis serios que eso. Eu penso que está bastante demostrado, non son un xuiz, quero dicir, eu judicialmente non vou falar, que o máster non foi regrado como os dos demais alumnos que estaban ali, e que se fixo un dano moi grave á universidade, e que moitos alumnos salían onte dicindo que ian marchar da universidade, porque claro, todo isto despois ten unha trayectoria
que afecta a xente que está Que vale, estudando que ese vale a máster. partir desde agora un máster da Universidade Rei Juan Carlos. Claro, canto por lles exemplo, costou, ¿no? Claro. cantos esforzos pasaron para estar aí, para que veña pois alguén como Cristina Cifuentes e que teña un máster no bolso os 10 minutos de Mercalo, non? Porque ao final parece que Mercalo porque o vai devolver, non? O eso decía que había chamado, eu que o saiba non podes devolver ningún máster, ninguna licenciatura. Iso é absurdo, isto de dicir vou renunciar a un máster é como dicir vou renunciar a miña EGB. Se tes EGB non podes renunciar a ela, non se pode renunciar, primeiro, se non o tes, non se pode renunciar a algo que non tes. E no E fondo é a segundo, asunción se da o súa tes, responsabilidade, se o tes, non podes renunciar a algo que forma parte do teu currículum escolar, digamos, porque iso non se pode facer, non podes renunciar a eu fixen o bacharelato e renuncio ao bacharelato no Valle Inclán, non, eso non hai renuncia posible, non existe esa posibilidade. Eu discrepo un pouco do que dixo antes, do feito de que as persoas que nos adicamos a política non temos vida privada. Eu creo que sí temos, por suposto, todo o mundo ten vida privada. Outra cousa é que esa cousa de que a muller do César non só o ten que ser, senón tamén que o ten que parecer, nós temos un foco aí e temos que ser cautelosos. E logo, as propias organizacións, creo eu, tamén teñen a súa responsabilidade. Se a organización ten o listón alto e falo do PSDG e do Partido Socialista a nivel estatal, hai un regulamento interno que determina cales son os criterios éticos, ti estás obrigado. E se non cumpres eses criterios, a organización ten que tomar unha decisión. Neste caso, o fin de semana pasado, esta señora estuvo en Sevilla e recibiu unha ovación tremenda por parte dos asistentes a esa convención. Xente da pé do Partido Popular e responsables políticos de altura do Partido Popular. Unha señora que, se ti tes o teu traballo, os que en algún momento fixemos algún traballo de máster, de doutorado, non sei que, telo repetido 50 veces guardado en 50 sitios, en 50 externos e fotocopiado 300 veces por si acaso o perdes. E logo, non podes amosar unhas actas que se acaban de obter hai 3 días falsificadas por 2 persoas, que din que eu eso non o firmei e eu esta señora non a vi nunca na clase. O dano á universidade é terrible. E a toda, non só a Rei Juan Carlos, senón a toda a universidade é terrible. E derivar a túa responsabilidade na universidade, cando a moita xente lle costa tanto esforzo persoal que os seus fillos accedan á universidade, é unha irresponsabilidade. E aparte, esa señora mentiu no Parlamento, na Cámara Autonómica, non mentiu en calquera outro sitio e na rúa como no patio, como eu dicía antes. E cada un ten que asumir a súa responsabilidade. O nivel ético para un político está moi elevado, é evidente. De todas formas, a ver, eu o que penso, efectivamente, aquí hai distintos planos, non? O plano judicial, por decirlo así, que coas probas que hai sobre a mesa, seguramente hai alguén imputado por este tema, non sabemos se Cifuentes, se o rector, se o director do máster, quen sea, pero seguramente acaba habendo imputados, pero vamos a deixar eso de lado. Claro. O importante é a responsabilidade política e a democracia, non? Que no fondo é o que nos xogamos, non? Isto chove sobre mollado, quero dicir que aquí hai xa unha sensación en este país e no Estado de unha certa degradación da democracia, non? Que levamos percibindo, hai moita xente desafectada da política precisamente por isto, non? E isto, como digo, chove sobre mollado, porque ao final isto non se convirte en un problema para o PP ou para Cifuentes, non? Se convirte en un problema para a propia democracia, non? Porque ao final cada vez haberá máis xente que desconfíe desto, non? E logo hai outra cosa, é dicir, efectivamente antes Patricia dicía, para ser político non fai falta un título. Por suposto. Eu recordo os primeiros partidos da esquerda nas primeiras Cortes do Estado, que eran metalúrxicos, traballadores do metal, non tiñan nin máster nin estudios algúns, e eran grandes parlamentarios. Que pasa ahora? A sensación que pode ter a xente, e iso que me preocupa, por eso digo que non hai vida privada, a sensación que pode ter a xente é que os políticos son unha especie de casta, non? E que teñen os seus intereses propios, porque eu, dende logo, como ciudadano, prefiro renunciar a un escaño que renunciar aos meus títulos, quero dicir, e os meus títulos os ganei traballando e estudiando. A mí se me din, renuncio ao doutorado, non, renuncio ao un escaño, sí. Cando non faría eso? Cando mellor me profesionalicei de tal forma que o mellor para moita xente deses é máis importante a política que a súa vida cotidiana. E digo nos dous sentidos, non? Hai xente, o sabemos polo das portas correderas, non? E hai xente que eso usa como trampolín para despois unha vida mellor, pero tamén o caso contrario, non quero só cargar sobre un lado. Esa xente que non ten pasado e que só se lle conoce vida na política e, polo tanto, está aferrada aí porque o mellor
na vida privada non tería onde colocarse, non? Ou non ten un pasado onde traballou antes, non ten un traballo real, concreto. Hai xente que sale da universidade e xa se libera nun partido e vive toda a vida nese partido, non? Por eso digo que é moi dañino, non? Hai xente que non baixou dun coche oficial de hai 20, 25, 30 anos. A sensación que pode ter a xente é dicir, claro que son unha casta, decir, porque prefiren vivir deso que vivir do seu esforzo, non? E isto é iso máis preocupante para a democracia. O debate está aberto, Alberto e os demais. Por retomar o fío da primeira pregunta, eu creo que aos efeitos dos niveis de responsabilidade, eu creo que a sociedade entende que debe haber cando menos tres, non? É dicir, hai un primeiro nivel que ten carácter individual, non? É dicir, que depende da perspectiva, da altura ética que poida mostrar cada persoa. Hai un segundo nivel, que eu creo que é o que está facendo augas por todos lados, neste caso, no caso de Cristina Cifuentes, que o nivel da organización política na que militas, dicía antes Patricia, é verdadeiramente vergoñento que a unha persoa, despois do que vimos de ver en todos estes días, se lle reciba cunha ovación como a que se recibiu dun minuto e medio outro día. Básicamente, porque máis alá, Alberto, de que existan ou non responsabilidades políticas, o que está claro é que a altura moral que se está determinando, que se está amosando públicamente por parte desta persoa, eu creo, con contradicións de libro, dicindo unha cousa un día e o día seguinte. Absolutamente. E que organización, neste caso particular, pero que corresponde ás organizacións políticas, digamos, evitar e determinar que estes casos non vayan a máis. E hai un terceiro nivel, que eu incido, porque moitas veces tratamos de fuxir del, que é o nivel social. Eu creo que a sociedade non debe permitir que estes casos saian adiante, porque se ao final todo isto cae en saco baleiro, o que estamos transmitindo é que isto se pode permitir. Por iso eu digo que é tan perigosa a estrategia do ventilador, e o de non falar de cada caso dunha maneira, digamos, rigorosa e seria. Se empollemos o ventilador, se facemos que estas cuestións se comparen con cuestións de índole moito menor, e se non somos quen de poñer os casos en contexto e dar a gravidade real que teñen estes casos, é que de verdade o futuro que nos espera como sociedade, a mensaxe, eu que son profesor de secundaria, que lle estou mandando aos meus alumnos que van á universidade, é que é absolutamente demoledora. E creo que como sociedade non podemos permitirnos iso. Se me permites, ese terceiro nivel que postira da aceptación social ten moito que ver co que moitas veces algúns levamos dicindo de que en realidad temos unha democracia tan débil que non está homologada a democracias europeas onde os estándares de exigencia social son moito máis altos. E isto ten que ver tamén co modelo democrático que se foi construindo estes anos en España, que deixa moito que desexar, non? E estamos vendo en distintos aspectos, non? 2 minutos e medio para a primeira pausa publicitaria. Entón teño que discrepar de algunha cousa de maneira de máis importante. Eu, en primeiro lugar, por aclarar algunhas cuestións, Cristina Cifuentes non renunciou ao seu máster porque, efectivamente, non se pode renunciar a ninguna titulación. O que renunciou, e así o dixo públicamente, é a utilización do máster, que é unha cuestión absolutamente distinta, porque, evidentemente, o máster, non, digo por clarexar unha cuestión que me parece importante, porque é certo que non se pode renunciar a ninguna titulación académica. Eu, porque creo que se malinterpretou o que dixen antes, eu non descargo responsabilidades na universidade. É a universidade, un membro desa universidade, concretamente o director do máster, o que asume esas responsabilidades. É que foi un membro da universidade o que dixen sí, fun eu o que reproduciu as sinaturas para reconstruir un acta. Non unha dificultade ten Cristina Cifuentes para decir, eu fixen a defensa do traballo de fin de máster este día con estes profesores. Perdón, é que iso xa o dixo. Non, perdón. É que aquí onde vamos avanzando... Xa o dixo e non era certo. Non. Ela dixo que había... Pero vamos a ver, Cristina Cifuentes dixo que presentou o seu traballo, porque se dice, non, que se non o presentou. Ela dixo que o presentou. Ela dice que o defendeu. Con que profesores? O defendeu. Non. As profesoras que aparecen na acta, din que non porque lle falsearon a acta. Claro. Eso é outra cuestión. Pero que a acta non a fixo Cristina Cifuentes. E non recoñecen que o traballo de fin de máster fose defendido ante eles. Porque o traballo non aparece por ningún sitio. Non se recoñece. Perfecto. Non creo que non ten sentido. Eu me preguntes agora pola miña tesis doctoral e xa descargo en 5 minutos do meu móvil. Ademais, a secuencia é tan evidente. Non admite dúbida. Non ten sentido. Co traballo que che costou. Pero a túa tesis Claro. a túa tesis doutoral está en cuestión.
No, pero está digo, sendo investigada ela é pola por- xustiza. No, pero ela é moi Están, fácil. están O saca- investigándose as circunstancias ao redor da obtención dese título. No, polo tanto, como case todo o mundo, ti tes unha tesis e a exhibes, que é o normal. E Hai ela outras que tamén non se exhiben, pode pero exhibila. bueno, eso é o normal. Neste caso, é o que decía antes, o tema está judicializado. Eu creo que aí, evidentemente, pois xa manexas outro tipo de tempos e outro tipo de defensas. Cristina Cifuentes fixo unha defensa política da súa actuación na Cámara. Eu o que estou dicindo é, si pode acreditar o que dixo na Cámara, Cristina Cifuentes para min está Con perfectamente contradicións habilitada. de libro, Pero foi Con desmentida. contradicións Claro, de libro, desmentida que no día punto por seguinte punto pola prensa. foron desmentidas e ser Cristina capaz de aportar Cifuentes ninguna. presentou un acta que foi efectuada por un membro da universidade, ella remitiu, sin pedilo ela, o propio rector da universidade. Se evidentemente ese acta non se reflicte coa realidade, quen será responsable diso, Sen evidentemente, pedilo ela, é quen a redactou. Unha É quen a asesora redactou. da Comunidade de O que- Madrid estaba no rectorado o esa que, mesma o que mañá. impresionou a esa persona para que a redactara. Que pode ser a mesma. Bueno, que pero, aquí pero entonces, señoras y pero señores, pero eu isto non podo Primeira... dixer. Non. O mellor, claro, Pero, o mellor Alberto, sí, Alberto, e o mellor hai un Alberto. tráfico de másters na Universidade Española, pero eso non se pode dicir mellor gratuitamente, eso hai que acreditalo. E mentras non se No, acredite, no, pero- a mí me parece que xa que falamos de evitar que se criminalice a actividade política, de que non se lle chame a casta aos políticos e toda esta cousa, eu creo que pasaría porque fóramos un pouco prudente no uso dos termos e das acusacións. Alberto, una transaccional, como si fóramos parlamentarios, por favor. Una transaccional. Douche o primeiro turno de palabra a volta á publicidade. Perfecto. Grazas. Ata agora mesmo. Era inevitable, o caso Cifuentes está a marcar, evidentemente, gran parte, polo menos a primeira parte deste Contrastes de hoxe, dende o Pazo da Cultura de Pontevedra, en Canal Rías Baixas, que titulamos Másters, títulos e demais mentiras, responsabilidade pública dos políticos. Eu non querría que o tema se anclase aí definitivamente, pero é lógico que hai todavía matices que vostedes queren realizar. E como prometín, o primeiro turno, primeira quenda de palabra neste segundo bloque é de Alberto Pazos. Permítame engadir para vostede e para todos os demais, independentemente dos matices sobre os que están vostedes a polemizar, o que parece, cando menos raro, é a obtención dese máster. Deixámolo aí, vale? Parece raro. E pregunto, sendo así, non é motivo xa, éticamente falando, para que Cristina Cifuentes marchara para casa? E engado, do mesmo xeito, tería que marchar para casa Toni Cantó? Tería que marchar para casa o número 2 do PSOE de Madrid? Porque nos seus currículos aparecen cosas que non son. E vostedes, precisamente, están a axitar esa posibilidade. E vostedes terán que responder sobre esa posibilidade. E agora, os deixo. Pois mira, posma votando, se me permites a expresión. No, porque Oxe, quería que liga. explicar unha cousa a que se aludiu antes e que a min e a moita xente do Partido Popular non se molesta especialmente, non? O decía antes Mano, non? É que hai un partido que está aproveitándose da universidade. No. No caso de que se deran esas irregularidades, hai unha persoa que se estaría aproveitando da universidade, non un partido. Eu son dese partido, teño os meus títulos, teño publicados todo o meu currículum no Parlamento de Galicia, evidentemente os obtuven lícitamente e non teño que pedir perdón por iso, nin parasitei a ninguna universidade. Do mesmo xeito que se intenta estender a mancha sobre o resto do Partido Popular. É unha vergoña porque chegou a Sevilla e ovacionaron. No, ovacionaron por un tema moi sinxelo, e que do que quería falar agora, precisamente porque moita xente do Partido Popular entende que nisto existe unha doble vara de medir. A mí faime moita gracia que se diga, non poñamos o ventilador. Home, claro que non poñamos o ventilador. Xulguemos únicamente a esta persoa. A situación curiosa que se está dando en Madrid, efectivamente, é que se pide a unha persona que pode estar relacionada con as supostas irregularidades na obtención dun máster, se lle pide que cese nas súas responsabilidades públicas. Quen lle pide, efectivamente, presenta a moción de censura ademais para iso, é unha persona... é exactamente doble vara de medir porque son dos debates diferentes. Pero como son dos debates diferentes? Perdón, pero... É que o meu partido apoiou o partido de Cristina Cifuentes en Madrid a cambio de unha serie de puntos. E un deses puntos di clara e explícitamente que se un currículum se infla, a persoa ten que dimitir. Ese acordo foi o que firmou Cristina Cifuentes. Correcto. Sabendo
Correcto. que probablemente o seu currículum non dicía toda a verdade que podía dicir, No, perdón, hai unha cuestión que está fora de toda dúbida. O currículum de Cristina Cifuentes é certo. E o máster tamén. Home, pero vamos a ver, como que ten Eu unha caí. titular, como que acabamos de decir, pero para un momento, vámonos a poñer, vamos a ver se centramos algunhas Sin traballo, cuestións, traballo porque non senón aparece, entramos pero o máster en ten o contradiccións título, flagrantes. Quero dicir, acabamos de colexir os 5 que estábamos aquí que Cristina Cifuentes non pode renunciar aos seus másters porque os másters son irrenunciables como calquera titulación académica. Logo, Cristina Cifuentes ten o máster? Sí, o ten. O que pon no seu currículum se corresponde coa realidade. Outra cuestión que volvo a repetir e que hai que dilucidar é se obtivo ou non lícitamente. Se se obtivo lícitamente, aunque o teña, evidentemente, hai unha responsabilidade que ten que asumir. Eso é indiscutible. Pero claro, eu creo que ahora no ven a outra parte. no acordo de goberno, parte. eu creo que era moi importante, porque creo que a cuestión é tan grave, é tan sumamente difícil de imaginar, que eu creo que quen se lle pasa pola cabeza que se van a estar regalando másters, non, presuntamente, cando menos, a persoas que non asisten a clase, Bueno, eu a agradezo, persoas que non teñen agradezo que... presuntamente. Agradezo No, presuntamente. pero presuntamente... Eu descoñezo, Non ir a clase porque os seus compañeiros... Eu creo que aquí se nos escapa... Claro, pero aquí se nos escapa... eu non Se estou nos tan escapa informado, algo que eu non creo que estou tan foi a informado clave como de outros Bóveda. membros dos que estades aquí das condicións. Diario.es sacou gota a gota, día a día, información sobre este máster. Era algo que non se esperaba nin Cristina Cifuentes ni o Partido Popular de Madrid. Ese foi... Claro, ese foi realmente o que espoleou todo o que ven derivado, porque xa levamos moitos días. Un mes. Claro, un día teño, outro día e teño traballo, e fun a clase, pero e non me acordo de quenes eran, e logo resulta, o día seguinte teño esta acta, e logo resulta que me acaban de mandar, e logo resulta que as actas non se pechan cando hai que pechalas, e logo que teño un sobresaliente nunha asignatura que era 3 meses despois de... A ver, tanta cousa tan rara. E firmando ese documento, e firmando ese documento de goberno. Dimitir. A mí pareceme ben, pero pero se a mí pareceme ben. Pero eu pregunto, o número 2 de Ciudadanos en Madrid, non o digo eu, recoñeceuno el, di públicamente que sin ser licenciado exerce como abogado e que cobraba en negro. Non sei... Cobraba negro? Sí, pero non o digo eu, dixo el, son declaracións públicas súas, non miñas, son súas. Eu pregunto, eso exactamente na escala... No, pregunto, na escala onde se sitúa. No, claro, esa é a cuestión. Eu estou dicindo, se se acredita as acusacións ou sospeitas que existen sobre a cuestión de Cristina Cifuentes ten que asumir responsabilidades políticas. Ahora, aquí estamos dando por sentadas moitas cousas. Entendemos Esa é a cuestión. que a única responsabilidade que hai é a responsabilidade judicial. Non hai ningún outro tipo de responsabilidade. Claro que hai outro tipo de responsabilidade, pero cando a responsabilidade... No, porque cando... Esta é a cuestión. Hai cuestións que son de responsabilidade política, aínda que non haya responsabilidades de tipo penal ou de tipo judicial. Claro que as existen. Cando as responsabilidades, sexan políticas, sexan penais, van ligadas a un feito concreto, o que hai que acreditar é o feito. O que hai que acreditar é o feito. E o feito non está acreditado. Aquí unha cousa é demostrar judicialmente que ese feito existiu, pero toda a secuencia de barbaridades que vimos asistindo... Non admito, e digo máis para aclarárselo. Inda que Cristina Cifuentes non tuvera ningunha imputación de carácter penal, pero se acreditase que o que dixo era falso e que mentiu no Parlamento, tería que asumir igual as responsabilidades. Pero repasa o fío dos feitos. Pero, a ver, se vostede repasa o fío dos feitos, decatarase de que non hai unha. Hai varias incoherencias en todo ese feito. Claro, no relato de Cristina Cifuentes, claro, van a meterse vostedes en un debate inacabable, pero no relato de Cristina Cifuentes ao longo deste mes prácticamente que pasou, hai diversos aspectos tan claramente, digamos, en contradicción do que dixo ao principio o que di ahora, e por medio coas publicacións, fundamentalmente de diario, del diario.es, pero tamén de algunos outros medios de comunicación. A miña pregunta é a seguinte, para retomar e para ampliar, porque senón se van a quedar aí. Claro, é dicir, co que ha pasado, co que pasou, independentemente do que aconteza na vía xudicial, éticamente falando, con respecto a ela mesma, e ante a súa organización, que é o mesmo partido que o seu, ten que dimitir ou non? Esa é a miña pregunta. Cristina Cifuentes, e engado, para que de novo diga vostede que se la poño aí votando,
é o número 2 de Ciudadanos en Madrid, e Toni Cantó, é o número 2 do Partido Socialista en Madrid tamén, e outros varios casos que temos aquí no panorama informativo. Pregunto, con eses datos, ten que dimitir ou non? Eu resposto e o digo exactamente igual. Entendo que se vamos a fixar un baremo ético, terá que ser un baremo aplicable a todo o mundo. Pero ten que ser xenérico ou ten que ser de cada quen? Eu xa dixen ao principio, creo que foi a primeira intervención que fixen, que entendo que cada caso evidentemente ten os seus matices e ten que ser analizado e ten... Eu volvo a repetir, para min a día de hoxe non, porque volvo a repetir, todas as... No, pero explico por qué. Porque para Ciudadanos hasta outro día tampouco, vamos a aclararlo, porque, claro, es que hai unhas cousas, e que foi Ciudadanos o que plantexou unha comisión de investigación. O que non vai facer Cidadáns é, por los rumores ou porque se fala, pedir unha dimisión. Lóxicamente, pero como non se acepta, claro, ahora sí xa o teñen claro. Que cando tivese probas ou cando a investigación resultara, pedirían a dimisión. Bueno, se está evidentemente, investigando. máis probas que ver a Cristina Cifuentes desfacerse da súa palabra de atrás día, chico, e que xa chega un momento... Que se desfixo da palabra, que non... Quen? Porque igual me perdí en as declaracións de Cristina Cifuentes. En que se desfixo da súa palabra? Por exemplo, cando decía que, despois de decir que sí que asistiu No, se arriba... Primeiro dixo que asistira algo máis. Cando primeiro decía que había negociación. Tiña o traballo, non ensinou o traballo e non asistiu a ningunha clase. E máis, se ten notas en asignaturas das que é matemáticamente imposible que saque esa nota porque tería que asistir a clases 3 meses despois. Claro. No, asistencia a clase estaba regulada. Que quería clarificar isto antes, porque descoñezo que é un feito que eu descoñezo. Pero acabo o argumento, de verdade. Teñen a información. Porque eu non sei se hai que asistir a clase, non o sei. Pero está o regulamento da universidade. Claro que sí. E máis, podes non asistir se tes o que se coñece como dispensa académica que che permitiría. Non hai, onde está o documento de dispensa? Onde está o documento? Onde está o registro de dispensa? Por pechar este asunto, o que dixo onte Cristina Cifuentes, e o dixo ela, é indiscutible, é que non tería que haber aceptado as facilidades que lle deu a Universidade Rei Juan Carlos. É evidente que tivo un trato de favor con respecto aos demais. He entendido o caso de que esas facilidades non se lle derá ao resto do alumnado. Que non se llaman, evidentemente. Non eran presidentes da Comunidade de Madrid. Alberto, ninguén de nós nos matriculamos 3 meses máis tarde. Pero que primeiro dixo que fora a clase, algunhas clases. No, sí, claro que sí. Coñezo moitos casos. Coñezo moitos casos. De un plazo. Pero non é unha cuestión excepcional, é dicir, fora de plazo, cando quedan plazas libres, son moitas as universidades e moitos os departamentos que amplían plazos e posibilidades. Porque unha das cuestións que amplían para todos, claro, para todos. Non para un especificamente. A cualificación se corresponde coa asistencia a clase, entrando 3 meses tarde, é matemáticamente imposible que esta persoa tivese un oito, creo que tiña un sobresaliente nunha asignatura matemática. Se iso fora certo, entonces non podría matricular. Perdón, non vayas aí. A canta xente se lle dan facilidades para ter un máster. A canta. Eu non coñezo a ninguén. Bueno, tampouco, filla. Debe ser o normal da universidade. Eu plantexei o nivel ético, ninguén responde a miña pregunta. Os da universidade non deben de saber isto, porque din o contrario. O moderador nos plantexou unha pregunta que eu creo que é moi... Efectivamente, o nivel ético debe ser igual para todos. Cada quen ten o seu, cada partido ten o seu. Cada un logo que administre como queira. Pero aquí hai outra cousa que non se nos... É obvio e non se nos pode escapar. Cifuentes está agarrando o cargo porque o PP ten un problema grave. Cifuentes non é calqueira no PP. Cifuentes era unha das chamadas a suceder a Rajoy. E, polo tanto, un partido que está en descomposición porque na dereita lle está ocupando espacio outro partido, ten moitos problemas de liderazgo sustitutivo de Rajoy. E por eso están agarrando aí. Cifuentes vai dimitir? Claro que vai dimitir. Lle hubera forrado este calvario ao Partido Popular, pero é máis. Nos hubera aforrado, porque eu, a veces, estou alucinado co nivel de irresponsabilidade que temos, porque non é só que lle hubera forrado un calvario ao seu partido, é que seguramente non seguiría degradando a democracia como se está degradando, e iso vai ter consecuencias ao final, para a universidade, para o sistema democrático e para os valores que sosteñen o sistema democrático. Por lo tanto, a mí me alucina cada día máis coa lixereza e coa irresponsabilidade que actúan algúns. É dicir, esta muller, claro que vai acabar dimitindo, pero non se nos escapa da idea de que está aguantando porque realmente é do núcleo duro da sucesión. Está aguantando, están aguantando dentro do partido, non? Claro. A sensación. Por eso esa ovación. Se unha persoa utiliza o seu cargo para conseguir unhas facilidades
e que a través desas facilidades para conseguir unha serie de cousas ten que dimitir, sí, non hai máis, é que non hai Vale, máis. teño pendentes as súas respostas sobre os outros supostos, pero... Aí vou eu. Claramente. No, pero agora mesmo. Este matiz vai máis ala do Partido Popular? No, é para todos. Incluído No, porque claro, eu quero decir, a mí incluído Juan Merlo, que acaba de dimitir. O traballo de fin de máster de Cristina Cifuentes ten que ser público. Señor Pazos. Sí, por favor. Grazas. E de seguido doulle palabra de volta. Por favor, a enquisa. Que pensa a Rúa? Que espectáculo están a dar os políticos e que sensación ten a ciudadanía con respecto á súa condición ética? Crisis de valores hay, porque si no, no pasan las cosas que pasan, pero en todos los niveles, ¿eh? No a la izquierda, a la derecha, al centro, en todos igual. Porque ves la derecha, la vemos como es, ves la izquierda, ves aquí los recién llegados, son un desastre. Con poquito que escarbes, con poquito que escarbes. Mi madre no hay más que ver, ¿no? Cuestión moral no cumplen nada, digo yo, no sé. Porque cada día aparece una cosa nueva. Ahora dice que renuncia al máster Cifuentes y resulta que pudo hacerlo mucho antes de que empezasen con toda la investigación. Yo creo que conciencia moral no tiene. Yo creo que son más bien casos aislados. Yo he sido político y creo que hemos hecho una labor honrada, honesta, y yo creo que el público debe entender que es una minoría. Como en todas las sociedades, en todos los sitios, hay alguien que falla, que rompe la regla, pero a Dios gracias, en España esto es una democracia consolidada. Aquí la mayor parte de los políticos son honestos. Yo creo que se la saltan totalmente, porque visto está todo lo que estás viendo, lo que es lo de Cifuentes, y no solo de Cifuentes, es todo el mangoneo y toda la historia. Yo creo que sí. No, yo sí creo que existe un doble rasero y eso debería, solucionarse, porque no me parece bien lo que está pasando. O sea, yo quiero que los políticos se ocupen de mi dinero, de los puestos de trabajo de los demás, de que las calles están bien, de que no haya infecciones sanitarias, de no ir a guerras inútiles. Yo quiero que un político se ocupe de eso, no de una señora si hizo un máster o no, oye, pues hizo algo que no deba, ya intervendrá un fiscal. Y si y no esas cosas que es que llevamos un mes con un máster. É certo que levamos un mes con un máster, pero que o tema ten a súa zona. O que é evidente é que, como un denominador común, hai moita desafección. E hai moita sensación de que hai eso, doble rasero, dous tipos de ética, etc. E eu penso que eso, dende o punto de vista de vostedes que están no exercicio de cargos públicos, non é precisamente unha boa nova. Todo o contrario. Volvo onde estaba. Cifuentes di vostede que non ten que dimitir. É o que dixo, verdad? Neste intre. Non se me vaya, señor Pazos. Claro, é que a min gústame ser preciso. Cifuentes non ten que dimitir por eso. Outra cuestión distinta é que, dadas as circunstancias políticas, o que se está plantexando, pero entendo neste caso en todos, eu creo que ningunha persoa está por riba do proxecto político do conxunto que representa. Esa é unha evaluación que terá que facer Cristina Cifuentes e entender como presta o mellor servicio o proxecto que o Partido Popular defende para os cidadáns de Madrid. É outra cuestión. Faina Cifuentes ou faina Mariano Rajoy? Eu creo que é o razonable que o faga Cifuentes. Debería ser, claro, pero a sensación é a contraria. Eu entendo que debe ser Cifuentes quen faga esa reflexión e tome unha decisión ao respecto. Os señores cantou o número 2 de Madrid, Franco, non? José Manuel Franco e outros casos similares que engordaron e falsearon os seus currículos con titulacións ou enxenerías e cousas que non tiñan... Un inciso. O refiro. Se vou preguntarlle, venga, adiante o inciso, ven. Está difícil o debate de hoxe. Toni Cantó puxo pedagogo. Sí, porque enseñaba clases de teatro. Non puxo licenciado en pedagogía, ni puxo que fora ningún título. Puxo pedagogo. E pedagogo está recollido na Real Academia como aquel que dá clase o que pode ser maestro. Toni Cantó deu clase de teatro moitísimo tempo, pero sigo insistindo en que foi en UPyD, non foi cando estivo en Ciudadanos. Vale. Eso no vale tamén. Tería que dimitir. Eso no vale, perdona, eso no vale. Merlo puso que era ingeniero, non licenciado en ingeniería. O mellor fai casos de cousas nas casas. Pedagogo enténdese moitas veces por alguén que exerce a ensinanza. Dado que Merlo é compañero seu, de Marea, viuse nesa circunstancia e decidiu, e anunciou, creo que tramitaba nas últimas horas, a súa baixa como deputado no Parlamento de Galicia
Ese ten que ser o nivel ético para vostedes? Para nós, sí. Por suposto. Para nós. Entende que para os demais tamén? Eu creo que para a democracia... Mira, antes falabas da desafección. Quería introducir un inciso. A ver, os partidos... Incisamos bueno, todos. pero isto eu, non, falando. todos vostedes. No, digo, antes se falou da desafección. Hubo un momento, a partir do 15M, que surgiron novas forzas políticas, Ciudadanos, Podemos, Marea, etcétera, etcétera. Bueno, algúns pensaban que eso era temporal, e cando eso se acabara, pues iban a volver as cousas a seu rego, non? E siguen a pensalo. Eu estou preocupado, porque se fracasaran as novas forzas políticas, que nadie se equivoque, non vai volver a cousa como antes. Seguramente teñamos surgimentos de forzas xenófobas, populistas, etcétera, etcétera, que son preocupantes para a democracia. Por eso eu digo da irresponsabilidade, porque eu non son dos que cree que o régimen é unha merda. Eu creo que son dos que pensa que o régimen está agotado e necesita unha certa modernización democrática. Pero claro, se non lla dá, alguén saldrá. Dende logo que nadie se confíe que vamos a volver al bipartidismo anterior e todos felices. Por eso sigo dicindo que é unha irresponsabilidade. Código ético, a tope. E cada un ten que asumir eso. Seguimos co turno de incisos. Patri Vilán. Eu creo que podemos retomar o principio, e é que cada un internamente ten que ter o seu propio nivel ético na súa vida, non só na política, en todo o que vai desenvolvendo ao longo da súa vida, e cada cual sabe como desenvolve ese nivel ético e onde ten o listón. O marxe deso, cando un representa unha organización, esa organización ten que ter un nivel ético que debe obrigar a que se cumpra. E o nivel, para nós, eu teño claro, se o compañeiro da Asamblea de Madrid non cumple o que a organización considera que ten que cumplir, persoalmente eu creo que debería marcharse para a súa casa, e máis neste momento. Pero esa é a miña opinión persoal e será Madrid quen decida respecto da súa comunidade autónoma que é o que ten que facer na organización autonómica correspondiente. E é que senón eu coincido con Xoán. O dano, xa non só o dano que se fai á democracia, senón o dano que se fai á política como servizo público temporalmente, porque o problema é que aquí hai persoas que creen que chegan a isto e que van vivir disto o resto da súa vida e que matan a quen faga falta para poder continuar. E ese é o erro. Isto non é un modo de vida. A política é unha cousa transitoria, temporal, que un exerce, se ten a suerte de poder facelo, porque é verdade que o servizo público e a visión dende ese lado agora mesmo dentro do Parlamento é completamente distinta con relación ás persoas que están fora, e eu creo que todo o mundo, nalgún momento da súa vida, estaría ben que se adicase a política profesional ou medio profesional ou medio pensionista ou non profesionalmente, para ver como é o exercizo da política e que representa, porque é verdad que o nivel de exixencia é moi alto, e se un quere traballar e quere facer moitas cousas, pódense facer un montón de cousas, sobre todo se tes a capacidade de xestión, que podes facer moitísimas, e cando tes a capacidade de xestión, tes a obriga de manter o nivel máis alto que o resto. Eu creo que o erro por parte de, e xa é a última vez, polo menos pola miña banda que a cito, de Cristina Cifuentes é ter mentido na Cámara de Representación Popular dos cidadáns de Madrid. Creo que o erro máis grave é ese, e creer que podía con todo porque é a presidenta da Comunidade de Madrid e ten o respaldo do seu partido. Eu creo que iso é unha tomadura de pelo para todos os cidadáns que lle fai moitísimo dano o que ven despois. Seguimos turno de incisos. A ver, eu un matiz, non, con respecto ao que falaba de Toni Cantó. A ver, no caso de Toni Cantó, eu entendo que sí, que debería por seguir o criterio ético co que concordo basicamente, certo que habría un segundo, acabo. É dicir, eu creo que antes de estar en política. Acabo. En todo caso, eu creo que Toni Cantó debería dimitir polas barbaridades que leve escrito con respecto á violencia machista. Pero eso con relación aos animales. Entonces eu creo que unha persoa, unha persoa que se permite a frivolidade de manexar datos nun tema tan sensible como é a violencia contra as mulleres, que agora é dicir, o tema de que agora puxera pedagogo, licenciado de pedagogía, créeme que eu, dende o meu criterio ético, considero acabo de verdade. Creo que co meu criterio eu penso que iso é infinitamente máis grave que iso. En todo caso, acabo. En todo caso, terá que dimitir xente do BNG no Parlamento. En todo caso, despois se queres falar dos casos concretos, en todo caso, eu creo que eu coincido co que viña a dicir
Patricia, é dicir, aquí o problema é que nos tempos que corren e coas expectativas que temos por diante é máis necesario que nunca que politicemos a sociedade, temos que virtuar esta palabra, temos que darlle valor á palabra política. E co que está pasando, eu creo que ademais que, como vos decía, polo meu traballo convivo con adolescentes e con persoas que están a piques de entrar na sociedade, eu creo que todo isto o que nos leva é que cada vez máis a desafección pois campe as súas anchas. Entón, polo tanto, debemos termos responsabilidade. Cando os currículos debemos ter responsabilidade cando escribimos no Twitter e, sobre todo, debemos ser conscientes de que hai unha sociedade ollando para estas persoas e que se non conseguimos que se politice, se implique a mocidade e a sociedade en xeral, pois o futuro que nos espera pois non pinta moi ben. Eu vou vos poñer solo un exemplo. Por suerte ou por desgracia, a min tócame estar moitos días no Parlamento, antes tiña que ir con menos frecuencia, pero agora teño que ir casi diariamente. E hai un montón de colectivos escolares, coles de primaria e tamén de secundaria que visitan o Parlamento. E cando hai un deputado de cada formación que pode falar con eles, pois falamos. Entón, aí palpas o que está dicindo Manu, que efectivamente hai unha desafección grande. E eu sempre lles fago, ao principio e ao final, a mesma pregunta. A cantos de vos lle gusta a política? E levantan a man se veñen 30, 3, 2... A medida que vas falando e lles vas explicando e que credes cales son os problemas, como se poderían solucionar, pois aquí facemos isto, cando remata a charla, preguntas de novo. A cantos vos gustaría votar? E levantan a man un montón deles, mayoritariamente sempre. E cantos credes que a política sirve para algo? E mayoritariamente levantan a man un montón. Polo tanto, hai un problema de traslación de que isto non é o habitual. Había unha das persoas que salía na enquisa que dicía mayoritariamente os políticos non son así. É como dicir que mayoritariamente os españois son como el Lute ou como non sei quen. E facer unha identificación, unha generalización por casos que non son puntuais, cuidado, que hai moitos casos así, pola mediocridade das persoas, non tanto porque da política viva xente mediocre ou estea xente mediocre, senón pola mediocridade das persoas e das organizacións que manteñen a esas persoas, creo eu. Un inciso, se eu teño que pedir a dimisión por tweets que non me gusten de xente do bloque, fillo non queda un, sabes? É dicir, unha cousa é falar de cuestións que nos gusten ou non. Outra cousa é dicir, negar os datos de violencia machista cando estamos tendo moitísimos mortos en riba da mesa. Home, eu penso que no meu partido... Claro, é que... Imos retomar o turno de incisos despois da última pausa publicitaria. A ver se avanzamos. Seguimos aquí en Contrastes. A ver se damos pechado o turno de incisos e podemos avanzar a quenda de incisos e podemos avanzar neste, polo demais, de verdad, moi entretenido, moi interesante debate hoxe en Contrastes con, lembro, Alberto Pazos, Patricia Vilán, María Rei, Xoán Hermida e Manu Lórez. Representan a Partido Popular, Partido Socialista, Ciudadanos, Marea e Bloque Nacionalista Galego. Rematamos a quenda de incisos? Home, a min... Brevemente. No, incisos, se o preferes, entramos. Non hai problema. Porque eu coincido con algunhas cousas que se dixeron respecto ao risco que corremos da desafección e do descrédito das institucións. Eu creo que tamén estaría ben que cando xurden este tipo de cuestións as situemos nos seus xustos términos, porque, falando da nova política, ademais, tamén é certo que hai un intento de desacreditar no seu conxunto, eso que se chamou, que llaman chamar... Sí, a casta é o réximen do 78, cuestión que a min me molesta, porque eu non coñezo máis réximen que o democrático do 78 para aquí, e me parece que a xente que se implicou en construílo merece un respeto que non se lla este dando. E despois, respecto á cuestión dos niveles éticos, hai cuestións que non podo aceptar. O señor Merlo non dimitiu por unha cuestión ética, dimitiu por unha cuestión táctica, simplemente porque lle deron unha chamada de Madrid e dixeron non nos vas a estropear ti unha determinada cacería. Eu lamento, e o digo aquí en cámara, lamento profundamente a dimisión do señor Merlo porque me parece radicalmente injusta e creo que se tiña que dimitir un diputado de Marea, trabucáronse de deputado, porque me parece que é moito máis grave que unha deputada se aproveite da súa condición de deputada, faga contestación pública das súas prebendas, que non que un señor cometa un erro no seu currículo que me parece
comparando unha cuestión con outra, absolutamente menor. E, polo tanto, creo que dimitiu o deputado equivocado. E hai unha cuestión que sí que non me gusta e pola que non podo pasar, que é a que decía Manu Lorenzo respecto ao tema de se ten que dimitir o señor Cantó polas cuestións de violencia de xénero. E non podo porque Patricia estaba nese debate. No último pleno tuvemos un debate sobre liberdade de expresión no que un membro do Bloque Nacionalista Galego define como liberdade de expresión algúns termos moi amplos. Entre outras cousas, a liberdade de expresión que ten un grupo de rap para decir que unha determinada marca, máis de 50 mulleres mortas nun ano, non son suficientes e a marca hai que superala para o ano que ven. A mí me parece que encuadrar iso... Sí, literalmente. Podo dicilo porque saquei, porque esa frase, bueno, remata esa frase, creo sinceramente que determinado tipo de afirmacións ou encuadrar esas afirmacións dentro da liberdade de expresión me parece que é un erro francamente grave. Bueno, enseguida doulle esa palabra, pero claro, vostedes están no seu rollo, é normal. Eu podo seguir na medida en que, bueno, pues como xornalista teño que, pero claro, non, simplemente, Juan Merlo, lembramos, deputado autonómico de Marea, do Grupo Parlamentario de Marea, tivo que dimitir porque no seu currículo aparecía unha inxeniería, era concretamente. Sí, a ver, hai unha... enseguida doulle a palabra. Fala vostede tamén de Paula Quinteiro, implicada aparentemente, según un atestado da Policía Municipal de Santiago, nun altercado de rotura de espellos retrovisores, facendo, digamos, gala da súa condición de deputada. Ela, en cambio, non demitiu. E fala vostede do que pasou no último pleno do Parlamento de Galicia con Luís Mará, concelleiro, además, en Pontevedra, e a rotura de unas fotos, concretamente, do actual xefe do Estado. A partir de aí, retomamos. Para situar aos espectadores, simplemente. Venga, adiante. Nese debate estuvemos Alberto e eu, aparte, intervimos os dous, non? E o que di Alberto non foi exactamente así. Ese grupo, la insurgencia, que está formado por varios raperos, con todos os respetos, e eu así o dixen, a todos os músicos e toda a xente que se dedica a calquer tipo de actividade musical e de outro tipo artística que sexa, este grupo non dixo esa frase non é dun grupo, esa frase é unha condena a unha persoa que especificamente falou de non sei cantas mulleres, 56 mulleres mortas no ano 2015, eran en concreto, e se lle condeou a unha persoa que dicía 56 mulleres mortas no ano 2015, unha poca marca con la cantidad de putas que hai sueltas, máis ou menos era así, a ver se el año que viene superamos esa marca. Entón, houve unha condena e eu, persoalmente, e o noso grupo cree, ben condenada a persoa que fixo iso, porque iso é unha incitación ao odio hacia as mulleres clara. Sí que é verdade que ese grupo, La Insurgencia, dicía algo así como tiros en la sien a non sei quién. É dicir, hai 3 ou 4 frases que eu tamén lín e que efectivamente incitan ou poden incitar o odio e implica un risco para outras persoas, porque eu collín as frases e desgraneinas tal e como están, e son provocadas, son publicitadas, porque é a través de cancións que se manifestan a través das redes e a través de calquer tipo de medio de comunicación, non? Entón, é certo que nese debate houbo unha sobreactuación, digamos, por parte do representante do BNG e por parte do propio Alberto Pazos, que está aquí diante. Os dous sobreactuaron e levaron o foco a algo que, dende o noso punto de vista, é un foco errado, dicindo que, e entramos xa noutro debate, os xulgados españois necesitaban que viñesen o Tribunal Europeo de Dereitos Humanos a dicirlle o que teñan que facer. E non é verdade. Antes de que o Tribunal Europeo de Dereitos Humanos dixese o que dixo de rachar as fotos en concreto do rei, que hai malas, que foi o que pasou e que acabou indo ao Tribunal Europeo de Dereitos Humanos, xa o Tribunal Constitucional e o Tribunal Supremo, e iso foi o que dixen eu, marcaron a xurisprudencia española, que é exactamente condear a eses que din 56 mulleres mortas a ver se o ano que ven superamos a marca. Polo tanto, o límite é moi difícil de discernir. Eu onte os meus alumnos de introducción ao dereito maiores de 55 anos, dicíalle que é verdade, o límite é moi difícil de precisar. Donde acaba a liberdade de expresión, e vos que vos adicades ao periodismo
aínda o tendes máis claro, e onde comezan os dereitos dos demais e o risco para os dereitos dos demais. Pero ese é outro debate completamente diferente que creo que non é o debate de hoxe. Sí, hemos perdido completamente el norte. Vou pechar con, por alusións, evidentemente, o Bloque Nacionalista Galego, Manu, e logo Marea, pero logo quero cambiar de tema, evidentemente. Claro, coincido, bueno, se contrazoras no primeira parte que dicía Alberto Paz, creo que non hai determinados casos, e por iso, ao principio, decía que se ven as responsabilidades políticas que están enriba da mesa, sí que debemos debullar por minutos cada caso, porque sí que é certo que a gravidade dos casos non é sempre a mesma, e, bueno, pois a maior das injustizas é tratar situacións como iguais cando non son iguais, non é verdade? Pero, con respecto á última parte, eu creo que a sociedade, cando menos boa parte da sociedade, estaba agardando un xesto como que fixo Luís Bará outro día no Parlamento, a vida conta da regresión en liberdades de expresións que estamos a vivir nos últimos tempos. Porque aquí non estamos a falar de si algo é de bo gusto ou de mal gusto, sino se de algo é legal ou ilegal. Eu agradezo a Patricia que aclarase esa primeira parte, porque tal e como a presentou Alberto, eu creo que se presentaba a confusión con respecto a esa condena, creo que queda claro, pero que, en todo caso, aquí hai dous ámbitos que son claramente diferenciáveis. É dicir, por unha banda está o ámbito da arte, da creación, do mundo artístico, e onde debe imperar a liberdade, máis alá de que sexa de mellor gusto ou de peor gusto. E outro ámbito é o das responsabilidades políticas e das persoas que somos representantes dunha sociedade. En todo caso, se unha frase incumpre unha determinada legislación, pois hai que estar medidas que se adopten, pero en todo caso, aquí o que creo que é importante é determinar hasta que punto as legislacións que se van implementando, digo nomeadamente a Lei Mordaza, por parte do Partido Popular, se está levando a uns extremos nos que determinadas actuacións no mundo da música, no mundo da arte, que ata os anos 90 era absolutamente impensável que unha determinada persoa puede ser xulgada, que nos tempos que estamos a vivir, que esas persoas están hoxe no cadro. É dicir, eu estou convencido de que... Non é certo, é radicalmente falso o que acabas de decir. É radicalmente falso o que acabas de decir. Non hai unha soa persoa na cadea por aplicación diso que ti chamas a Lei Mordaza. Willy Toledo vai estar procesado por presunta blasfemia. Señores, perdonen, pero se nos va el debate. Este no es el debate. Claro, pero eu entendo, pero... Por favor, ligue con debate. Permítame que engarda unha pregunta para ligar co debate. Agarda de nós. Manu, por favor, que si non nos vamos de debate. Necesitamos outro debate sobre isto. Pero é que é outro, é como a variante espiritual, o camiño pola costa ou portugués, por si, en fin, por unha referencia que ten a súa lógica. Terían as institucións, por exemplo, no caso que vostede está a manexar, que establecer controis institucionais precisamente con respecto a cuestións éticas. Es decir, vostede está a meter no mesmo saco a actuación do parlamentario Bará, que é unha actuación aforada e, ademais, no ámbito da inviolabilidade. Tería, non obstante, o seu xuicio que intervir a Cámara precisamente sobre ese parlamentario, ou tería que intervir sobre Paula Quinteiro que négase a dimitir, por exemplo? Eu entendo que no caso de Luís Bará... O tería que intervir sobre vos? Luís Bará xa interviu, e o fixo conforme a regulamento, e, polo tanto, eu non teño máis que decir. Outra cousa é despois a responsabilidade de cada un ao respecto de usar as atribucións que ten como parlamentario, tanto canto está no estrado, como foi o caso de Luís Bará, como cando se producen outras actuacións, como o caso de Paula Quinteiro, fora do estricto ámbito parlamentario. E volvo a repetir, me parece que son dúas cuestións totalmente distintas. A de Luís Bará, eu non estou de acordo co que fixo Luís Bará, pero entendo que está dentro do ámbito parlamentario, xogando con límites que son probablemente moi persoais, e o de Paula Quinteiro me parece simplemente impresentable. Eu creo que non podemos ir por aí ensinando carné e dicindo aquilo de vostede non sabe con quen está falando, plegar á policía e que faga o que eu quero. Son dúas cuestións totalmente distintas. Respecto ao xesto de Luís Bará, o xesto de Luís Bará foi o que foi evaluado polos órganos parlamentarios que corresponden e toparon unha decisión ao respecto. E o que eu quero decir, porque se leva repetindo moito estes días, é que se produce no contexto dun debate sobre a Lei Mordaza, esa mal chamada Lei Mordaza, para min é unha cuestión
falsa, ou polo menos non totalmente Non se me certa. vayan outra vez No, por aí, por pero favor. aclaro, porque non estábamos debatindo sobre a derogación da Lei de Seguridade Cidadá, que é unha cuestión que eu non comparto, pero me parece absolutamente lexítimo plantealo en sede parlamentaria. Non, o que plantexaba o BNG era enmendar as sentencias firmes dictadas por tribunais. É dicir, que o Parlamento de Galicia se pronunciase en contra de resolucións tomadas por órganos judiciais absolutamente democráticos. E por iso entendo que eu iso non o podo admitir, nin eu, nin ninguén que se chame demócrata. Esa é a realidade. Se eu sobreatuei ou non sobreatuei, eu entendo como un xesto e creo sinceramente que naquele momento era necesario respostar con outro xesto. E, en todo caso, creo que non é o mismo rachar fotografías, ou igual que exhibirlas, de persoas que representan institucións democráticas que a xente que ten un pasado duvidosamente democrático, como é o caso do persoaxe cuxa fotografía eu rachei, e da que non me arrepinto en absoluto. Señor Hermida? Son casos efectivamente diferentes, non? É un caso de gamberrismo. Desde o primeiro momento en Marea dixo que esta muller tiña, a coordinadora e o Consello de Mareas dixo que tiña que dimitir. Efectivamente, se non dimite, acta do diputado, da diputada, por lo tanto, aí non hai moito que facer, non? E o caso de Juan Merlo é diferente. Juan Merlo dimitiu porque... Home, o escaño é... Outros sí que se exixían que se tomara medidas. No, o que exiximos é que o PP sea claro no tema. E en Marea foi moi claro nese tema. En Marea foi claro. Claro como en Marea. Tanto os seus órganos de dirección como o seu portavoz foron claros desde o primeiro minuto que esta muller tiña que dimitir. Non hai ninguna dúda sobre eso, non? Home, eu diría que sí, que hai bastantes. Home, sobre eso non. Ah, non? Non, sobre eso non. E ademais, non sei... Eu quero recordar que se plantexou unha consulta ao grupo parlamentario, agora se plantexou unha consulta ao conxunto dos simpatizantes, para telo claro, disimulan bastante. Te o deixo claro. Esta muller, ao día seguinte de que se conoceron os feitos, en Marea, o seu portavoz e os seus órganos de dirección pediron o cese inmediato e dixeron que se non dimitía, efectivamente, ante a defensa que algúns diputados fan dela, corporativamente, dixeron que someterían as bases este tema e se vai someter, se non dimite se vai someter, non te preocupes que se vai someter. Nós non a vamos a aplaudir como vos aplaudides a Cifuentes. Non te preocupes. Bueno, se logo non dimite, que me perdón isto. No, en Marea... Porque eu, claro, teño un grupo parlamentario ali ao lado que se chama de Marea, é certo que escoitei o portavoz de Marea decir unha cousa. Esa é a única voz autorizada. No, perdona. Perdón, a viceportavoz de Marea non está autorizada. Mira, a ver que cho explico. Outra vez o tema. No, yo explico, porque non te queda claro. Villares non é o portavoz do grupo parlamentario. Ademais do portavoz do grupo parlamentario, é o portavoz do partido En Marea. Carmen Santos é viceportavoz dun grupo parlamentario. En Marea non pinta nada. Por lo tanto, a única voz autorizada en este caso é a de Luis Villares e os órganos de dirección En Marea. Quedouche claro? Home, autorizadas as consecuencias sobre a responsabilidade ou sobre votos. Vale, por favor. Manu, adelante. De todas formas, bueno... Eu non quero criticar a Luis Villares, que vai parecer eu aquí que estou suplantando a Carmen Santos. Logo van decir, pero que parece que sin tempo. Xa se encarga ela. Quedan 10 minutos. 10 minutos. Eu creo que, porque das fotos, non sei, toca decir, ainda que tamén ten que ver co debate ético, ten que ver, moito. En todo caso, eu con respecto ao que dicía por aquí, a ver, lóxicamente, eu que agardo que esas cuestións se resolvan coa máis brevidade e cos criterios éticos que ten. Eu o que creo... Brevidade xa non foi. Bueno, xa, pero o que sí creo que o importante de todas estas cuestións é que nos restan tempo e esforzos de dedicarnos ao que verdadeiramente importa. Eu creo que o que hoxe por hoxe os cidadáns agardan de nós é que poñamos en riba da mesa pois a situación que estamos tendo laboral, o problema das autoestradas, os problemas que estamos tendo en riba da mesa, o problema das mulleres, o problema das infraestructuras e todos eses debates que son necesarios e que son fundamentais por estas carencias éticas e pola xestión que en ocasión se fan destas carencias éticas, pois se están quedando solapados. Eu creo que por parte dos partidos que en ocasións buscan, ou se non se buscan, se cadra non conscientemente, pero que non se negan a que estar constantemente no foco mediático a través deste tipo de leas, a pesar de que iso resta eficiencia e esforzos para traballar para o que a xente cree que debemos estar e para que a xente agarde de nós. Probablemente... Justamente este caso, si serve para facer que a universidade se rexenere ou
corrixa certas maneiras de traballar, tampouco sería malo. Vamos ao modelo americano. Hai universidades como a de Santiago e hai a Rei Juan Carlos, que bueno, é outro debate, é outra unha cuestión. universidade... No, que se van. No. Négome. En Estados Unidos hai regenerarse. Pero cando se e outra falou- cuestión é que hai asuntos Pero que puntuais cando se que hai que falaba aclarar do plan e Boloña, responsabilidades do que delimitar. mercadeo de Pero másteres, se non queremos desprestixiar a política, non falemos mal da política no seu conxunto. Se non queremos desprestixiar a universidade, non falemos mal da universidade no seu conxunto, porque a inmensa maioría das persoas que participan da vida universitaria o fan conforme a dereito, con arreglos usos normais e non teñen ningún problema. Pero hai universidades e Non universidades. caigamos nesta trampa habitual de estender a sospeita sobre todo, 8 porque non é minutos. certo nin é xusto. 8 minutos nada máis. Sí que é certo que cando se falou do plan Boloña, é un Oh. pequeno, este debate estaba do mercadeo de másteres estaba en riba da mesa, eso sí, É é unha certo derivada. que non todas as universidades actúan da mesma maneira, e máis a universidade hai moitas persoas moi serias, con moitos rigores, e incluso hai estudantes moitos que consiguen os másteres con esforzo, pero en todo caso, pasa con másters, puntualmente pasou con cursos, puntualmente pasa con carreiras e puntualmente pasou con doutorados. Puntualmente, afortunadamente, non sei o que coñece o Partido Popular por puntualmente no meu entorno, asegúroche que iso nunca o vin, O que? Esa cuestión de que os másteres Estamos a falar de hixiene democrática. Permítanme. Estamos a falar de hixiene democrática. Eu non quería deixar pasar outra variable do asunto, que é a responsabilidade xudicial. Ha ocurrido, creo, na recente historia aquí na nosa terra, en Galicia, que precisamente o listón púsose no feito de que o político ou o cargo público fora imputado. Agora dixe investigado. Ese ten que ser exactamente o listón para pedirlle dende a organización a un cargo público que marche para casa. María? Pareceme un pouco perigoso, porque ao final investigado podemos ser calquera. Sí, claro, cargaste a presunción de inocencia, evidentemente. pero tes unha obligación ante a sociedade. Volvemos ao mesmo, caso por caso. Penso que hai casos na que a persoa investigada que xa sabemos que vai ser imputada despois, que vai ser xulgada, no que si se debería de dimitir de maneira urxente, xa non hoxe, onte. Cando se producen casos como, por exemplo, sumarios tan longos, temos na mente moitos, Pokémon, Pactos e outros moitos, tardan tanto tempo en sair os autos de procesamento e logo chegamos a xuizo, etc. Plantexo a pregunta, por exemplo, a vostede que é abogada. É unha barbaridade. No seu partido político... E dende a organización nós témolo claro, dende hai un montón de tempo no regulamento e nos estatutos do partido temos marcado que no momento en que se abre xuizo oral contra calquera persoa que forme parte da organización, dende hai máis dunha década, creo lembrar, nese momento esa persoa ten que presentar a súa dimisión. Outra cousa é que a investigación é que polo simple feito de recibir unha denuncia e que se me tome declaración, no momento en que sou citado para que se me tome declaración, xa estou sendo investigado, xa estou nesa fase. A imputación xudicial ven despois da declaración, pero a investigación xa comeza no momento en que me citan para tomarme declaración. Claro, é moi precipitado e a presunción de inocencia mantense tamén despois da apertura de xuicio oral e despois durante o xuicio oral. Eso é indiscutible, creo que son dúas cousas que hai que diferenciar. Pero son dos niveis diferentes, non? Claro, creo que hai que diferenciarlo. Pero volvemos ao do principio, como o nivel de exigencia existe dentro das organizacións, cando existe e hai un nivel de exigencia ética alto, pois para nós penalmente, para o Partido Socialista, en toda España, porque nos levamos máis dunha década con esta norma interna que nos demos a nos mesmos, porque non queremos que ninguén que se ten que sentar nun banquillo sendo acusado dun determinado delito permaneza na organización. E neses momentos o que ocorre mantense a presunción de inocencia igual. Estou pensando na alcaldesa de Viveiro, que é un exemplo. Unha María Loureiro que foi investigada xudicialmente en Lugo, se presentou o escrito de acusación contra ela, deixou o partido e logo foi absolta. No momento en que foi absolta, pediu a reincorporación o partido, o PSDG, sin ningún tipo de aspaventos de ningunha clase, foron a por ela claramente, estaba embarazada cando foi o xuicio, moi embarazada, que foi unha situación persoal moi complicada. María non deu ningunha soa noticia de prensa,
e no momento en que se pudo reincorporar, reincorporouse o partido e non pasou absolutamente nada. E se fose condeada, ou hai unha compañeira do Partido Popular que foi compañeira na anterior legislatura, exactamente igual, e o mellor agora mesmo pediría que fora alcaldesa e foi absolta e tamén se marchou no momento en que se abriu contra ela xuízo oral. Dentro do Partido Socialista témolo claro dende hai anos. O Partido Popular como é, Alberto? Pues é moi parecido. A realidade é exactamente igual. Os primeiros fomos nós, marcar esa, por certo. Non se me líen en variables. Será por necesidade. Entonces vamos a descentrarnos. A mí primeiro, hai unha cuestión, isto vasme permitir que o faga unha petición tamén aos medios de comunicación, porque creo que é importante. É dicir, se desligou claramente, se escindiu a figura de imputado no de investigado e imputado. Iso tiña un sentido, que era salvaguardar un pouco a honorabilidade da xente mentras simplemente se estaban facendo indagación sobre unha determinada denuncia, que é a figura do investigado. Desgraciadamente, xa equiparamos ambas figuras, e agora a presión mediática empeza a recaer desde o mismo momento que se investiga alguén, ao cual non ten máis sentido. Outra cousa é que iso vaya evolucionando, se produza unha imputación formal e desa imputación a apertura de xuicio oral, na que eu entendo tamén que se teñen que abandonar o cargo. É certo que aconteceu no caso de Viveiro, pero con un matiz. E nisto tamén hai que ser xustos, porque aquí, según quen sexa, se pide que abandone según que. No caso de Viveiro, o que abandonou foi o partido, pero continuou na alcaldía. Continuou na alcaldía. No caso da miña compañeira, no Parlamento de Galicia, era diputada. E foise. E aí ven a segunda parte de todo isto, porque o problema disto é que estamos indo a unhas instruccións sumariais longuísimas, que se alongan moitísimo no tempo, e que se somete aos imputados a unha sorte de morte civil que a mí me parece inxusta. O famoso suizo me parece moi inxusta. E despois, o que non vexo que se produza nunca é a rehabilitación. Eu entendo que, por exemplo, poño un par de casos, o caso Camps, onde se pode facer todas as críticas políticas que se queira ao señor Camps. Eu asumo as todas, tenas que asumir el, non eu. Pero, se lle poden facer, pero judicialmente foi liberado de calquera responsabilidade, absolutamente, de todas. Non só iso, ten unha sentencia do Tribunal Supremo no que di non só que non se acredite se se pagaron ou non se pagaron os traxes famosos, senón que se ten por acreditado que os pagou el. Ninguén o vai rehabilitar nunca. Esta mesma mañán, e Patricia foi testigo, se volveu, acabo xa, volveuse a aludir a determinadas cuestións relativas a unha compañeira miña, que é Paula Prado, que evidentemente pasou polo xulgado, foi absolutamente, non, ni siquiera se lle imputou, pero anos despois todavía se sigue traendo a colación a investigación que se lle fixo tal. É dicir, cando se rehabilita o nome? Porque claro, é moi importante para manter o bo nome da política que sexamos exemplares, pero tamén será importante que se rehabiliten os nomes daquela xente que foi inxustamente tratada no seu momento e que parece que nunca lle chega o recoñecemento público de que non fixo absolutamente nada reprochable. Pero lamentablemente as cunetas están cheas de cadáveres, pero de todos, Home, debemos de facer un esforzo porque non sexa así, entendo eu. Pero lamentablemente ocorre ao contrario. E non só é culpa dos xornalistas. Non só. Tamén, pero non só. Onde está o límite en Ciudadanos? É dicir, cando se produce esa investigación e logo imputación, é a apertura de xuicio oral ou é antes? En Ciudadanos o tuvemos claro dende o principio. O primeiro caso foi con Jordi Cañas, o comentaba antes, que en cuanto foi chamado a declarar abandonou cualquier tipo de responsabilidade. Despois sí que demostrouse que era inocente e volve agora ao partido. A regeneración democrática empeza por aí. Marea e pecho con Benega. A Marea, o seu código ético dio de investigado, pero despois de como puxen o listón, non sei como actuaremos. Vostede pasouse 3 povos, é dicir... Código ético que en algún caso tampouco se cumpriu. Claro, todos, non veremos. Xa se deu a circunstancia en Santiago con un concelleiro que estuvo investigado e non dimitiu. Pero estamos falando de Marea ou de Compostela Aberta? Home, eu recoñezo que para orientarme dentro das confluencias fai falta mapa e brúxula, iso tamén é certo. Manu. Yo, basicamente, tamén Sí, vostedes tamén tiveron un caso que había sido Fernando Blanco.
Ourense, en algúns casos que se demostrou tamén, incluso algúns que despois no Concello de Ourense, por exemplo, que si foron, xulgados finalmente. En todo caso, eu creo que nisto é importante debullar fino, e coincido con algunhas cousas que se decían aquí, porque o dano persoal e moral que se pode facer non debe estar en contraposición coas responsabilidades que hai que asumir. E por iso eu creo que é importante que os cadros políticos asumamos isto, asumamos o valor exemplarizante e que non nos aferremos aos cargos cada vez que teñamos que facilitar as cousas á organización. Entonces, eu creo que, lóxicamente, hai que valorar a magnitude, a natureza do delito, as evidencias que hai en riba da mesa, e tamén, bueno, que iso se faga, digamos, desde unha perspectiva de vontade. Eu poño exemplos tamén que tivemos aquí, por exemplo, en Pontevedra, verdade? O uso, refirmo que decía antes Alberto, que se fai en ocasións da palabra imputado, daquela, investigado despois, cando foi o caso de Raimundo González, que por unha cuestión administrativa que se resolveu na primeira citación do xuiz, se lle estaba pedindo a dimisión, ou pasou recentemente tamén no caso do Concello de Poio. É dicir, por un procedimento administrativo que, precisamente, no meu Concello se fixera exactamente igual. É dicir, fai falta a responsabilidade de que tamén, agora, esas cuestións, sexamos serios, sexamos rigorosos. Un pleno, si, e outro tamén chamar corrupto a un señor que nin sequera sufriu unha imputación en toda a súa vida. Pasámonos 2 minutos, camino de 3, así que teño que cortar. Pero foi un placer, como sempre, ter aquí a vostedes conmigo e con os espectadores de Contrastes en Canal Rías Baixas. Agardo que todos vostedes acadaran, obtiveran unha conclusión interesante deste debate. Eu sí, a sensación que teño é que evidentemente haberá que poñer cada un na súa casa o nivel ético onde corresponda, e a homologación dese nivel ético probablemente axudaría a evitar este debate. Quizáis, cecais, non sei. Alberto Pazos, Patricia Vilán, María Rei, Xoán Hermida, Manu Lorenzo, moitísimas grazas a todos vostedes. Ata a vindeira semana que falaremos dos 25 anos do Camiño Portugués. Ata entón.